El sector lácteo gallego continúa en crisis. Hoy hemos salido a la calle para comprobar en qué nos fijamos a la hora de comprar leche. Estamos realmente concienciados del problema de los ganaderos, nos inclinamos por el precio o bien por la procedencia del producto. Hai que mirar a calidad, non hai que mirar o precio, Pasa que ao mellor che din que é gallega, pero non é gallega. Pero debía tomar máis, pero, bueno, sí, sobre todo o queixo, que tamén procede da leite, non? E despois leite o que tomo, por suposto, é galega. A máis barata que atopo. Sinceramente. Ben é que estou sin traballo, fai 4 anos, sin medios, e bo, se non me queda máis remedio que ir ao máis barato. Eu teño un negocio de hostelería, normalmente fíjome no precio. Fíjome do que o leite sea galego e de Lugo, sobre todo de Lugo. Vivo aquí, consumo de aquí, el leite galego, claro. Pois e el precio tamén hai que mirarlo, non? Bueno, si no precio sí que eu non compro leites caras. No, la verdad que nosotros siempre consumimos leche gallega. Normalmente consumimos, ¿se pueden decir marcas? No, por suposto galega. De toda a vida e seguirei no facendo o de outra hasta que compre. Depende. Ahora hai opciones de leche gallega a buen precio. Eu fíjome no leite barato, é bo, no gallego. Sí. Hombre, sempre miras un pouco os precios e máis a calidad, o que intentas comprar. Que sea galego. Eu uso o produto noso, da nosa terra. Todo o que sea da nosa terra, a veces non miro moito o precio, miro que sea produto noso, autóctono galego.